8:29 minutos e de Vimianzo imos viaxar a Tarteixo, onde hoxe volven ata o ano 1900 da man da súa feira histórica. Unha feira histórica que este ano está dedicada á figura do noso ilustre Castelao. Unha feira na que podemos atopar de todo, podemos atopar gastronomía, boa música e, por suposto, a nosa querida Alejandra. Moi boas tardes. Moi boas tardes, compañeiros. Pois aquí estamos, en Arteixo, na Feira da Historia. E semella que retrocedemos ata 1900. Non solamente pola miña vestimenta, que xa vedes, que imos guapísimos todos e todas, senón por todo isto que nos rodea, porque... Antonio, ti parece que vas da leira, pero... Deso veño. Que é isto? Onde estamos? Bueno, ahora mismo estamos bueno, o que era antiguamente pues, un bar de unha taberna destas de pueblo, que aí había de todo, pues, como vedes, pues, había patacas, aquí vendíase de todo, patacas, pan, berzas, pimentos, tomates, castañas, aquí había o que era un ultramarinos, Porque, claro, moitos xa non coñecemos o que eran ultramarinos, pero aquí, cal é a esencia desta feira? Claro, a esencia desta feira este ano está dedicada ao mundo das aldeas. O mundo das aldeas máis ou menos era isto, non é só a vestimenta que traían os señores de ben, sino que, claro, había moita máis vestimenta, como pode ser pois un labrador que viña da súa terra, viña a tomar unha copiña de un vasiño de viño. Aquí, como ven, o noso amigo Antonio. Compañeiros, eu vou vos a dar unha curiosidade que aprendín hoxe aquí, porque, Mari Carmen, que son os coreanos? Pois aquí os ves, é o tipo calzado que había antes para ir ás festas. Normalmente se usaban os zocos e estos eran para ir ás festas. Todos os días se aprende algo novo. Eu pensei que os coreanos eran outra cousa, pero xa vedes, era o calzado de ir ás festas, porque a cotío tiñamos os zocos. E aquí, como vou ultramarinos que podemos atopar? Pois mira, aquí tes unha xerra, unha lareira, unha leiteira, unha de majuana, un hornillo, unha virandeira, un cortafiambres, unha sopera, todos, unha máquina de afeitar, bueno, máquina, un elso, todos estos detalles. Mari Carmen, aquí tedes unha morea de obxectos, douvos moito traballo, recompilalos todos. Bueno, costounos bastante. Pero valeu a pena, Valeu moita pena, sí. Un ultramarinos é a esencia da aldea, pero hai outras cousas, como que? Como os cánticos da taberna. Os cantos de taberna, a música non pode faltar nas aldeas. Dame por aquí, porque, compañeiros, eu non me lembrei de traer instrumento, pero eu son das que pensa que con calquera cousa se pode tocar. Entón, vide por aquí. Moi boa, Roberto, xa estades aquí con instrumento a punto de tocar. Aquí estamos, cando nos deixen. Que é iso dos cantos de taberna? Pois os cantos de taberna, como antes non había salas de música nin cosas desas, a xente tocaba nos bares, sempre con pouco rigor técnico. Aquí xuntámonos uns veciños a tocar. E hoxe Exacto. podería tocar con vos. Pode tocar calquera e cantar calquera que queira. Que peza nos tocaríades agora? A ver, cal? A ver, unha pa que sepa todo o mundo, eu creo que ven bailar Carmiñón a peza. Esta conocémola todos ou non? Sí. Pois veña. Sí. Compañeros, deixo o micrófono que eu vou me poñer a cantar. Veña. Vamos a deixar por aquí. Va.